Pois... non se sabía nada de min. Coñecíanse apenas algúns díxitos, algún suceso menor, anecdótico, ou que a miña figura de lóstrego non atravesaba xa as rúas da cidade, só a escasa e ingobernable, unha, ampla demais e abafante, a outra. Podo imaginar que a miña ausencia semellaba casual, mudar a trayectoria, traballar fora, namorar, facer vida lonxe das tormentas e humidade. Pouco se sabía do que me mantiña un resto de persoa fora de todo o que eu fora. Non sei aínda se as miñas nais, tres, se viron na obriga de pronunciar a mentira con algún apuntamento ficcionado, pero imagino a unha delas relatándome enteira satisfeita as súas amigas, mentre as outras dúas escoitaban, mudas, e abaixaban a cabeza. Non se sabía nada de min, nin da miña ausencia, mas hoxe abro esta porta, tan atestada de nomes que non recordo, para que entre quen queira e constate que a miña avoa dicía a verdade. Eu estaba lonxe, medrando. Abro esta porta. Na entrada á esquerda, un banco para gardar. Digamos que as paredes encaladas e amarelentas facían xogo coa luz da estancia. Na entrada, o estrondo, un berro de alguén que pedía algo, un pranto afogado, o meu, e a cara desencaixada da persoa que eu era. Un corredor principal semellaba non ter fin. Quería pensar nun camiño de bosque. Un camiño de bosque, os cuartos aos lados parecían salgueiros, enormes todos, choróns. Alguén ría no recanto luminoso dun sofá vermello, os ollos apuntando o teito, a man apuntando a min. Deste esquema do desastre, destaco hoxe as nubes de fume, un letreiro de prohibido fumar e a incapacidade tan miña para deixar o tabaco. Destaco tamén o sono inxectado na coxa dereita, espertar no medio-medio da noite, sabéndome insignificante. Destaco deste esquema do desastre o claustro e a corda e ser, sobre todo, ser permanentemente, permanentemente comensal.